Vimos de manter unha segunda reunión por videoconferencia cos representantes os candidatos dos principais partidos que se presentan ás eleccións galegas. Como ao longo destes días me comprometín con todos vostedes a informarlles da situación que acabo de informar de forma puntual aos candidatos e agora o fago para todos os cidadáns de Galicia a situación asistencial. Neste momento, fai unhas horas, tiñamos un número de personas diagnosticadas co virus do coronavirus en 305 personas. En UCI temos 11 personas, que supón o 3,6%. En hospitalización temos 59 personas, que é o 19,3%. E en domicilio temos a inmensa maioría 235 personas, que son o 77%. En relación coa evolución do diagnóstico de contagio de virus, diagnóstico xa confirmado nos pacientes 305 que acabo de referir, pois a verdade é que sube con respecto aos pacientes do día de onte un 27,62%. O pasado día tiñamos 239 pacientes con este virus confirmado e agora temos 305 pacientes. Sin embargo, as porcentaxes de UCI, a porcentaxe de hospitalización se mantén no entorno do 3,6%, caso de UCI e hospitalización o 19%, e, como digo, en domicilio o 77%. Quero, insisto neste instante, reiterar todo o noso cariño para as persoas que están a sufrir este virus. E tamén o cariño hacia os seus seres queridos. E tamén quero non esquecerme dos tres falecementos que tiveron lugar nos días anteriores. Quero transmitir clarísimamente o noso orgullo pola excepcional funcionamento e comportamento do personal sanitario de Galicia, tanto o persoal do Sistema Público de Saúde como o conxunto do persoal dos hospitais das clínicas que están traballando en Galicia. Tamén quero informarlles das medidas no ámbito social, laboral e económico que remitimos ao Goberno de España no día de onte, porque creemos que poden ser necesarias para adoptar e para reforzar tamén a confianza e a tranquilidade dos cidadáns. Son medidas, todas elas, que foron enunciadas dunha forma rápida no día de onte e que onte ás 13 horas se remitiron ao Goberno. Teño que dicir que, de momento, non temos coñecemento das respostas do Goberno Central aos nosos plantexamentos. Creemos que próximamente, se non está comparecendo neste momento, comparecerá nos próximos instantes o presidente do Goberno Central para dar conta das medidas que se aprobaron no Consello de Ministros. En calquera caso, tamén lles digo que son absolutamente comprensivo coa situación do Goberno Central, igual que pido comprensión coa situación do Goberno da Xunta de Galicia e, por conseguinte, seguro que todos entenderemos que haxa propostas que non son contestadas, pero o importante son as medidas que adopte o Goberno Central. Respecto ás medidas de contención e prevención da expansión do virus, seguimos á espera de un estudio do Goberno de España para que nos sinale posibles escenarios que temos que prever e así poder estar mellor preparados para todas as posibilidades. Necesitamos coñecer cal é a previsión do Ministerio de Sanidade, dos epidemiólogos, dos responsables de saúde pública do Goberno, como se van comportando este virus e como se prevé que pode chegar á fase máxima nos próximos días, unha vez estudados os modelos de comportamento dos servicios de saúde máis afectados, o Servicio de Saúde de Madrid, o Servicio de Saúde Vasco Saquidecha e o Servicio de Saúde Navarro ou o Servicio de Saúde da Rioja. En terceiro lugar, nos sigue preocupando a falta de material. Como saben, dende a declaración do estado de alarma, o Ministerio de Sanidade decidiu que só esa autoridade correspondía mercar o material necesario para protexer o personal sanitario e tamén necesario para protexer a persoas que traballan en algúns lugares que necesitan protección
con mayor ou menor intensidade, ou persoas que visitan a pacientes a domicilio ou persoas que traballan nas residencias de maiores ou nas residencias de discapacidade. En definitiva, necesitamos unha resposta rápida e necesitamos que se nos manden materiais para poder seguir desempeñando con rigor, como ata agora facemos en todos os centros sanitarios, e para protexer a todos aqueles galegos ou galegas que están traballando no día de agora e que seguirán traballando nas próximas semanas. Insisto, eu non quero ni moito menos que nada do relatado se entenda como unha crítica, porque todos estamos en situación de máxima tensión e actividade. Seguimos estando a orden do presidente do goberno e a orden dos ministros delegados. Por conseguinte, eso quero ratificalo e reiteralo no día de hoxe. Por exemplo, nos parece axeitada e adecuada a medida adoptada o pasado luns de cerrar fronteiras e limitar o paso, concretamente a fronteira portuguesa, e Galicia vai apoiar calquera medida que o goberno decida e que supoña blindarnos aún máis. O decimos claramente dende o primeiro instante. Tamén creemos necesario que no ámbito dos portos e aeroportos deberían adoptarse unha decisión coherente co peche das fronteiras terrestres para o tránsito de avións e extremar os controles a todos aqueles que cheguen. Insisto, isto tamén foi comentado polos grupos parlamentarios na reunión que acabamos de manter. En esta mesma línea de reforzar a contención, creemos que a efectividade lograda durante o fin de semana polo confinamento masivo dos galegos nas súas casas non se pode rebaixar ou volver ás xornadas laborales que volvimos o pasado luns, polo menos aqueles galegos que seguimos traballando. E ao respecto da posibilidade que manexa o Ministerio de Sanidade, en quinto lugar, de deixar de facer probas de diagnóstico, nós queremos que, mentras sexa posible, deberíamos de poder seguir facendo esas probas, esos test de control do coronavirus. É certo, polo que sabemos que en algún servicio de saúde do Ministerio de Sanidade se ha tomado a decisión de que non se sigan facendo esas probas, salvo as persoas que chegan a urxencias. Nós, si temos material que vimos a solicitar ao Ministerio de Sanidade, temos laboratorios e aparataxe suficiente para poder seguir facendo as probas. E, por tanto, na nosa opinión, as probas se deben de seguir facendo e non necesariamente ter que esperar a ter confirmación cando un paciente chega a urxencias. Por conseguinte, no día de mañá, no seguinte, temos capacidade suficiente para facer probas e a nosa proposta ao Ministerio de Sanidade é habilitar e seguir habilitando para poder seguir facendo probas a domicilio. Todas estas propostas, así como as medidas do ámbito educativo, social e económico, as abordaremos nunha reunión do Centro de Emerxencias de Galicia, da célula CECOP, o Centro de Coordinación Operativo, que faremos nas próximas horas. En calquera caso, seguimos todos cumplindo responsablemente o noso papel. Eu quero agradecer a implicación e a comprensión da inmensa maioría dos galegos, os que, lle reitero, as disculpas polas contrariedades que o estado de alarma decretado polo Goberno Central e o estado de emerxencia sanitaria decretado pola Xunta de Galicia supón na vida ordinaria de miles e miles de galegos. Quero destacar a gran resposta da xente quedándose nas súas casas. Unha situación absolutamente novedosa para todos. E, sin embargo, a resposta está sendo maioritariamente exemplar. E quero tamén agradecer a todos os traballadores que en estas circunstancias están indo aos seus postos de traballo, por exemplo, os supermercados, os almacéns, as ópticas, os camioneiros que levan mercadorías para arriba e para baixo, a todos eles, por facernos a vida un pouco menos difícil nestos días, e agradecemos dunha forma importante. Quisiera tamén trasladarlles que estamos intentando cada día mellorar a resposta e as chamadas ao 900 400 116 se están efectuando con responsabilidade. Me comentan que desde esta mañá reforzamos ese teléfono casi cun centenar de novos operadores. E, por lo tanto, creemos, pola información que temos, que as chamadas están xa sendo atendidas con maior celeridade.
En materia de política social, estamos elaborando un plan de contingencia para os usuarios dos centros de día públicos. Estamos contactando con eles para ver o que necesitan, para facer un seguimento dos medicamentos e para ofrecerlles comida se así o necesitaran. Quero trasladarlle tamén que esta mañá asinei unha carta ao presidente do Goberno concretándolle un pouco o que acabo de facer referencia a todos vostedes, concretándolle en primeiro lugar que o prioritario é ter material e suministro sanitario. Eso é o prioritario, digamos, onde máis necesitamos que o estado de alarma funcione. O Ministerio de Sanidade ten que servir os servicios de saúde de todo o material que necesitamos para poder seguir traballar con seguridade e tamén as residencias, as persoas de axuda no fogar. En definitiva, esta é prioritaria. A segunda cuestión que lle trasladei é recomendar dende a responsabilidade de saúde pública da Xunta de Galicia que en todo o Estado se sigan facendo probas a todas as persoas en domicilio. Esa é a nosa recomendación sanitaria. Despois de falar con expertos no Servicio Galego de Saúde, creemos que interrumpir esas probas pode dar lugar a problemas. Por lo tanto, lle pedimos que se siga en toda España facendo este tipo de controis e non só en algunhas comunidades autónomas como é o caso de Galicia. E en terceiro lugar, lle trasladei o sentimento a proposta de que sigamos extremando o confinamento nas casas sempre que sexa posible. Por lo tanto, estas tres ideas, máis volver a poñer máis a disposición do presidente do Goberno e dos ministros responsables. Concluyo respecto á reunión que acabamos de manter cos diferentes partidos donde abordamos o tema pendente das eleccións. Eu quero pedir solemnamente perdón aos galegos, porque comprenderán os galegos non están neste momento nin ocupados nin preocupados polas eleccións que vamos a suspender mediante un decreto da Xunta de Galicia que será asinado polo seu presidente no día de mañá, oída a Xunta Electoral e oídos os partidos políticos como fixemos no día de onte e no día de hoxe, despois da reunión que acaba de finalizar. Comentaba onte e reitero hoxe, para o Goberno de Galicia as eleccións están desconvocadas desde fai moito tempo. Dende logo, desde que presentamos o decreto de alarma sanitaria. E moito máis, dende que xa temos un apoio legal para suspender, que é o decreto de alarma que o Goberno Central aprobou o pasado sábado. Me dispoño a remitir un texto definitivo para posteriormente elevalo á Xunta Electoral, onde de forma moi sucinta acordemos en primeiro lugar proceder a deixar sin efecto a celebracións das eleccións ao Parlamento Galego convocadas para o próximo 5 de abril e en segundo lugar a recordar a facer unha previsión que a convocatoria das eleccións ao Parlamento Galego se activará unha vez levantada a declaración de alarma e a declaración de emerxencia sanitaria e que debemos de facelo coa maior inmediatez posible, eso sí, oídos outra vez os partidos políticos e, en consecuencia, dando constancia aos partidos políticos, neste caso sí. Nos casos de eleccións ordinarias non temos por que escoitar os partidos políticos antes de asinar o decreto de convocatoria, pero nos parece que en esta situación o prudente ou aconsellable é volver a oír os partidos políticos antes de tomar a decisión de asinar un novo decreto de convocatoria electoral no momento en que o vaya a asignar, insisto, e en todo caso, cando esté finalizada a situación de alarma e a situación de emerxencia sanitaria. Eu agradezo aos partidos políticos este principio de acordo que asumimos esta mañá e de forma inmediata remito isto á Xunta Electoral porque necesito o seu informe antes de reunir mañá o Consello da Xunta e aprobar o decreto de suspensión, deixar sin efecto as eleccións e posteriormente facer unha previsión futura de unha nova convocatoria electoral cando finalicen o estado de alarma e o estado de emerxencia o máis axiña posible, finalizados estes estados, e, en todo caso, oídos os partidos políticos. Finalizo xa, isto é todo.
o que quería trasladarlles de momento. Seguiremos informando de forma habitual cada vez que se reúna o Centro de Seguimento da Emerxencia Sanitaria, por suposto. Reitero as grazas á atención de todos os galegos, reitero dunha forma moi explícita as grazas ao personal sanitario que unha vez máis están acreditando a capacidade de resolución do Servicio Galego de Saúde e do conxunto das clínicas, centros concertados e centros privados e clínicas individuais de todos os sanitarios que están traballando. Clínicas individuais tamén de todo o personal facultativo, fisioterapeutas, enfermería, que están traballando para descolapsar ou disminuir a presión asistencial ao servicio público. Estamos preocupados, non lle oculto, pero tamén estamos e estaremos moi preparados para intentar dar resposta a un previsible incremento con maior intensidade nos próximos días deste contagio, simplemente vendo a cadencia de outros países e vendo a cadencia de outras comunidades, sabemos que Galicia ainda está moi por debaixo do que están outras comunidades autónomas, moi por debaixo do que está a media de España. Estamos na metade de incidencia que a media de toda España, por lo tanto, o lógico é que sigamos incrementando. Reitero, queden na casa. É o mellor que poden facer por vostedes mesmos e por todos. Quedarse na casa. Aquí estamos facendo todo o que está nas nosas mans para que vostedes podan estar máis tranquilos na súa casa. Desexarlles moitísimo ánimo e finalizar como sempre. Cuídense, queda un día menos para volver á actividade normal. Eso é o dato positivo, que queda un día menos. Cuídense, moitísimas grazas e ata a próxima convocatoria. Si hai algunha pregunta. Sí, temos varias. ABC dice que en los últimos días se ha especulado con que el gobierno era el competente para suspender las elecciones autonómicas, el gobierno de la nación, y que a tal fin Pedro Sánchez ha hablado con Galicia en los últimos días. Sin embargo, ahora no se refiere al papel del Estado en esta decisión y por eso pregunta si puede Galicia anular sus elecciones sin intervención estatal. Tal como estudiaron la asesoría jurídica de la Xunta de Galicia y también el Parlamento gallego, y tal como ha estudiado el Gobierno vasco y el Parlamento vasco, el estado de alarma es la base jurídica sobre la que las comunidades autónomas utilizan para directamente suspender las elecciones. Antes de que se decretase el estado de alarma, sería el Gobierno central el que tendría esa competencia. Una vez que el Gobierno central aprueba un estado de alarma, eso constituye una pieza jurídica sólida sobre la que reposar las competencias de las comunidades autónomas y volver los presidentes autonómicos a tener la competencia de la suspensión o dejar sin efecto el proceso electoral. Digo que es coincidente, tanto la asesoría jurídica de la Xunta y del Gobierno vasco como el Parlamento vasco y el Parlamento gallego son coincidentes al respecto. En todo caso, como este texto, igual que el vasco, se somete a la Junta Electoral de Euskadi y a la Junta Electoral de Galicia, si se advirtiese algún vicio jurídico por falta de competencia, seguro que seríamos advertidos por las juntas electorales. Pero insisto, en este momento hay un acuerdo de los juristas, de los gobiernos, de ambos gobiernos y también de ambos parlamentos, de que en el estado de alarma es ya un estatus jurídico en el que nos podemos apoyar para tomar estas decisiones. Es más, es que el estado de alarma imposibilitaría absolutamente la celebración de elecciones por una razón, porque la gente está confinada en sus casas. Si la gente está confinada en sus casas, no puede ejercer su derecho de voto. Y además, a ninguna persona que esté confinada en sus casas le podemos obligar a constituir las mesas electorales, como viene siendo habitual en cualquier proceso. Ni que decir tiene de toda la desinfección que supondría obligatoriamente de todas las papeletas, de todas las urnas, de todo el, todo el material fungible que se utiliza, las cabinas, etcétera, etcétera, ¿no? Por lo tanto, el estado de alarma lo que viene es a suspender de facto
las elecciones, y lo que hacemos los presidentes autonómicos es tomar en consideración el estado de alarma y proceder mediante un decreto a la suspensión efectiva de lo que el estado de alarma infiere. Y hay varias preguntas sobre la nueva fecha. Faro de Vigo pregunta si se establece algún plazo mínimo después de acabar el estado de alarma y de emergencia sanitaria para celebrar las elecciones. Europa Press pregunta si ve posible que sean antes de otoño. Y F se refiere a si si hay algún plazo en el que se establece que no se celebren, por ejemplo, en los meses de julio y agosto. Esta mañá nos distribuimos un texto de borrador de decreto un pouco recollendo os sentir dos grupos parlamentarios na reunión de onte. Na reunión de onte se recollía o espírito de intentar a conservación de actos electorais. É dicir, dado que transcurriron xa casi 30 días dende os 54 que convocamos, dende febreiro, pois retomar no punto en que deixamos a suspensión a partir de mañá todos os actos e que a campaña electoral pudera ser pois de 15 ou de 20 días, que é o que falta para o día 5 de abril. Tamén recollimos a posibilidad de un período mínimo dende que finaliza a emerxencia sanitaria de 2 meses no cual non se podría convocar eleccións. En fin, recollemos unha serie de consideracións que foron o que os grupos nos foron trasladando. Esta mañá volvín a falar con Lendakari, volvimos a manter contacto co goberno vasco e entendo que a Xunta Electoral de Galicia coa Xunta Electoral de Euskadi, según me referiron, e chegamos á conclusión de que todas estas cautelas son precipitadas, porque probablemente as xuntas electorales necesiten estudar tranquilamente si se poden manter estos principios de un período mínimo no cual non se podría celebrar eleccións, si se pode manter a proclamación das candidaturas tal como están feitas, si se pode pechar as listas electorais e non reabrilas. Isto introduce moitísimas incógnitas. Por exemplo, si no momento en que se pecharon as candidaturas e o censo electoral transcurren 3 ou 4 meses ata a celebración das eleccións, habería 3 ou 4 meses de personas que estaban a piques de cumprir os 18 anos e que non as deixaríamos votar no momento efectivo do novo calendario electoral. Eso sería unha limitación do dereito a sufraxio a centenares de personas ou miles de personas. Por conseguinte, manter os actos no seu momento procesal actual conlevaría moito risco desde o punto de vista xurídico. Por tanto, o que optamos é sacar deste texto, que mañá temos que suscribir para que non empece a campaña electoral, de sacar todas esas consideracións e evacuar consultas á Xunta Electoral de Galicia xa moi polo miúdo para, na próxima convocatoria, decidir o que podemos facer. Pero, dados os prazos de que mañá é necesario aprobalo en Consello para publicar no Boletín Oficial do Estado o día 18 xoves, para que non empece a campaña electoral ás 00 horas do día 19 venres, pois todas estas consideracións que fixemos onte non son aconsellables xurídicamente concretalas no decreto, senón concretalas en, digamos, consultas que podemos facer posteriormente, ao día de mañá, á Xunta Electoral, porque hai unha multiplicidade de elementos. Por exemplo, estos novos personas que teñen dereito a votar, porque cumplen 18 anos de aquí o mes en que celebremos as eleccións, ou, por exemplo, estas mesmas personas tamén terían dereito a ir en candidaturas. Dado que son maiores de edad e teñen máis de 18 anos, poden ser elexibles. E, por lo tanto, os partidos políticos terían dereito a modificar as súas candidaturas e introducir algunhas das personas que agora, por razón de edad, non poden ir na candidatura. En fin, como estamos innovando e o importante é o principio de seguridade xurídica máxima, o que vamos a facer é un decreto limpo, donde, en primeiro lugar, deixamos sin efecto as eleccións e, en segundo lugar, decimos que as convocaremos unha vez finalizado o estado de alarma e o estado de emerxencia, oídos os partidos políticos. Precisamente respecto de eso, Cadena Ser, quere saber si ese oídos os partidos políticos quere decir
que a nova data será consensuada entre todos os partidos ou se se reserva a potestade de poñer vostede a data. Nos vamos a intentar buscar o acordo. En primer lugar, o consenso. O consenso supón estar todos de acordo. O problema é que se entende por todos. Os grupos parlamentarios ou tamén todos aqueles que se podan presentar ás eleccións tamén teñen dereito. Si hai que concretar exactamente o universo de que conforma o consenso. Si non hai consenso, nos gustaría buscar o acordo. Pero, en todo caso, o que sí está claro é que este decreto o que establecerá o espírito de ese acordo con independencia da obriga legal de oír os partidos políticos antes de asinar o decreto. Esa é a fórmula que entendemos exactamente a fórmula igual a decisión do Lehendakari, e eu entendo que é unha fórmula máxima que podemos concretar, non podemos concretar outra. Pero, insisto, na exposición de motivos do decreto intentaremos sinalar que se buscará o consenso ou o acordo cos partidos políticos. Si, sobre os test e a aparataxe para facer as probas, Galicia Confidencial di que hai queixas de que van días agardando polos Sergas para facer as probas nalgúns casos, que se lles di que se o estado non é grave que queden na casa. Entonces, quere saber se isto é certo e se dos infectados os principais contaxios seguen sendo importados ou se xa hai contaxios propios e cales son as zonas máis vulnerables. Ben, sobre a segunda pregunta, é un tema sanitario que necesitamos rigor, e a mí me gustaría meter entre paréntesis a resposta, porque non teño neste momento a trazabilidade dos novos contaxiados. Estamos falando de máis de 300 personas e, en consecuencia, non creo que neste momento das 305 que temos confirmados poda respostar a eso. O que é evidente é que nos primeiros días, levamos o día 9, nos primeiros 5 días evidentemente había casi máis do 70%. No rastreo nos indicaban que eran galegos ou non galegos que estuveron en Madrid ou ben traballando ou ben vivindo ou pasando algúns días en Madrid. Eso é certo. Dos 305 actuais, me gustaría contestar eso con un pouco máis de prudencia cos datos de saúde pública. Sobre o tema dos test, o que comentaba antes, xa hai algún servicio de saúde, según nos informan, que está deixando de facer test en domicilio. Nos pensamos que hai que seguir facendo. Si temos PCR, é dicir, si temos o material necesario, vamos a seguir facendo. Nós temos laboratorios preparados, microbiólogos preparados, todo o aparataxe suficientemente dimensionado para facer todos os test, en principio, que sexan necesarios. O único que nos falta é a cadea de suministro por parte do Ministerio de Sanidade, que nos la garantice nos próximos días. Personas que levan esperando. A prioridade para facer o test é a idade. Pode haber unha persona maior que chama con síntomas de contagio e esa persona supera en prioridade a outra persona de 30 anos ou un adolescente que pode ter esos síntomas e que quedaría para final de ese desplazamento a domicilio, o cual é por un criterio lóxico e médico. Adicionalmente, hai personas que están traballando e que aparecen con algún síntoma que se van á súa casa. Estou me referindo ás forzas e corpos de seguridade do Estado. Esta mañá o delegado do Goberno me plantexaba que tiña unha serie de personas confinadas na casa con dúbidas. Neste momento a Policía e a Guardia Civil, como sempre, pero neste momento ainda máis, os necesitamos e, por tanto, estas persoas terán prioridade tamén. A media de test estamos falando entre 3-4 días para poder facer ese test. Evidentemente pode haber xente que pode esperar un pouco máis porque se priorizan maiores que xurden ao longo da mañá ou ao longo da tarde do día anterior. Pero, en fin, somos probablemente unha das primeiras comunidades autónomas que estamos facendo test sin límite a todas as persoas que consideramos que poden ter algunha dúbida sobre contagio. E, por suposto, todas as persoas que chegan a urxencias, a esas, evidentemente, que se fai o test cando chegan con algún tipo de diagnóstico cercano
os que se sinalan na nota informativa en todos os medios de comunicación que a Xunta de Galicia saca puntualmente cada día, que eu lle recomendo aos ciudadanos que a miren, e que miren exactamente que é o que teñen que facer se teñen síntomas, se teñen unha febre inferior a 38 grados, pois pensamos que non é un tema alarmante. Se teñen unha febre de 38 ou superior, si pensamos que se teñen que poñer en contacto, neste caso, co 061, que é o teléfono máis directo o que hai detrás un médico para informar, concretar exactamente os consellos de saúde. El diario.es pregunta que risco suporía non facer eses test, esas probas. Deixar de facelos. O risco sería o contagio. Por eso, cando unha persona ten sintomatoloxía, o que debe de facer é aillarse dos seus familiares e intentar estar nunha habitación aillado. Desde o punto de vista persoal, se non ten 38 grados de fiebre e se non ten disnea, é dicir, dificultade respiratoria aguda, pois o único que pode ocurrir é que teña ese virus e que o seu sistema inmunolóxico o este vencendo. E, polo tanto, son días que vai a ir transcurrindo e o seu sistema inmunolóxico irá vencendo a ese virus. Se a sintomatoloxía é pequena ou leve, pois ao cabo de 14 días, técnicamente, se podría considerar que superou a enfermedade. Por tanto, calquer síntoma deste tipo, o prioritario é aillarse. E quedarse tranquilo. Nos recomendamos, no caso de que haxa décimas de fiebre, tomar un antitérmico. Eso o recomendan o servizo sanitario e nos aparece nos periódicos así reflexado. Se ve que sobrepasa os 38 grados de fiebre ou ten disnea, é dicir, dificultade respiratoria, automáticamente hai que chamar o 061 e probablemente o 061 xa o remite a un centro hospitalario ou a un punto de atención continuada. Hai varias sobre a demanda de material ao Goberno. Radio Televisión de Galicia quere saber se está a haber comunicación fluida entre a Xunta e o Goberno. Cadena COPE quere saber ata que grado lle preocupa a falta de resposta do Ministerio. E hai outra sobre que lle ten enviado o Ministerio ata agora a Galicia de material. O problema de material é a primeira preocupación que temos neste momento. A preocupación basal, a preocupación que inspira o resto de preocupacións, obviamente, é disminuir o risco de contagio. Esa é a primeira preocupación. Pero inmediatamente despois o que temos é que ter material axeitado. Por lo que me dice o conselleiro de Sanidade, onte volveu a manter unha videoconferencia co ministro de Sanidade e volvimos a pedirlle, a reclamarlle ese material que non chega. Esta mañá me informa de que o Ministerio de Sanidade dice que chegará hoxe algún material. Bueno, comprendemos todas as dificultades que ten o Ministerio de Sanidade. Non é fácil estar no seu papel, pero o Ministerio de Sanidade tomou unha decisión, que é requisar o material e que se coordine e se alimente a través do propio Ministerio. Eso técnicamente é correcto, pero ten que fluir. De momento, polo menos o Servicio de Saúde de Galicia non estamos sendo suministrados. Pero, por suposto, que seguimos animando o Ministerio de Sanidade para que siga traballando e nos poda suministrar. Si temos suministros ao longo de hoxe, pois o comunicaremos inmediatamente. Pero seguimos traballando en relación a este asunto e digo, é a primeira preocupación, ter material de abondo. Neste momento temos material, neste momento sí, pero se non temos suministro, podemos ter dificultades de material? Sí. E de aí que na carta que remití ao presidente do Goberno, o primeiro punto é recordarlle a necesidade de material. Tanto material fungible como de material de respiradores e de respiración mecánica. Porque ante un previsible pico, a pesar de levar investidos 2 millóns de euros en este material, pois creemos que debe haber polo menos un material localizado en algún sitio a disposición dos servizos de saúde no caso que o necesitemos. Última, la Voz de Galicia, cales son os parámetros que valora a Xunta en número de contaxios, hospitalización e altas para levantar a emerxencia sanitaria? Esa pregunta non podemos
contestala neste momento porque hai que ver a evolución do virus, o contagio que vamos a ter na poboación. Ainda non temos datos suficientes para facer unha curva epidemiolóxica aproximada. Insisto, se tuviéramos os datos do sistema epidemiolóxico de España e puderamos comparar como evolucionou en outras comunidades autónomas e cal é a previsión das autoridades sanitarias estatais, poderíamos facer unha curva máis aproximada. Nós pensamos que antes do fin de semana vamos probablemente a ter xa unha curva aproximada do pico de número de contagiados en Galicia. De momento, o que estamos é metendo na fórmula os datos que vamos obtendo cada día. Levamos o día 9, hoxe metemos os que teñamos ás 9 da mañá e os que teñamos ás 22 horas e así sucesivamente. Eu creo que antes do domingo podemos ter unha previsión moi, digamos, provisional, valga a redundancia, de cando creemos que pode ser a semana de maior impacto nos sistemas sanitarios polo número de personas que se contagian. Por qué? Porque cada persona pode contagiar a 3, 4 ou ata 5 personas. E como todavía estamos en esa fase, que non pasaron os 14 días de superar técnicamente a enfermedade, pois hai personas que son asintomáticas, que teñen o virus e non o saben e están contagiando. Outras personas que teñen o virus ou que creen que o poden ter, ao mellor aínda non se illaron e, por lo tanto, teñen risco de contagio. En consecuencia, isto é moi dinámico. Non me atrevería eu a decir en ningún caso neste momento que sería o lóxico para levantar a emerxencia sanitaria. Non podo contestar esa pregunta. O que sí digo é que vamos a seguir informando sobre os picos, como debemos de facer, a partir de aí poderemos ir adoptando. Si se contagiou moita xente en Galicia, dato moi malo, por exemplo, pois se levantaría antes a emerxencia. Si se contagiou menos xente, hai posibilidades de que se siga contagiando. Probablemente a emerxencia habría que pospoñela. Pero, en todo caso, isto seguro que se vai a tratar no Consello Interterritorial de Saúde por videoconferencia e esta información seguro que vai a fluir nas próximas semanas. Moi ben, pois moitísimas grazas, como sempre.